Ola amigos, este é o terceiro vídeo no que imos a facer o terceiro exercicio de autógnose. Se en algún momento preguntaches por que fago este vídeo aquí na cociña, é porque quero que a autógnose sea unha ferramenta ao alcance de todo o mundo, que a utilices de maneira segura, que a utilices en momentos de tranquilidade, e que vexas todos os beneficios xa directamente o teu día a día. Ben, entón, o que imos aprender é a facer unha respiración completa natural. E vasme decir, pero se eu xa respiro naturalmente. Si, respiramos, pero por o noso modo de vida, o estrés e as posturas que temos, o tipo de respiración é moi superficial. Isto que pasa é que non chega ben a oxigenación aos texidos, como consecuencia o ritmo cardíaco é moito máis acelerado, e non hai unha boa desintoxicación no organismo. Todo isto que fai é que te sintas moi cansado, con ansiedade, e incluso chegues a depresión. O que imos a facer é intentar cambiar un pouco a nosa maneira de respirar. Isto consíguese pouco a pouco, pero pode practicarse. Entón, o que che vou a pedir é que te concentres bastante no que vas a facer e que utilices un tempo de calidade para facer estes exercicios. Entón, o primeiro que vas a facer é respirar pola nariz e encher a parte baixa dos pulmóns. Como consecuencia, ao encher esta parte, vais sobresair o abdomen. Eso será o primeiro paso. No seguinte, hincharás a parte media e na terceiro hincharás a parte superior. Cando hinches a parte superior, o estómago contraese. Todo isto o podes facer nunha respiración, ou podes ir practicando como 2 ou 3 hasta que consigas primeiro abaixo, no medio e logo no superior. Despois disto, o mellor é reter un pouquiño ese aire uns segundos e despois soltalo o máis lentamente posible. Entón sería: ben, ahora que xa sabemos respirar, xa sabemos como facer un ancla, imos a facer unha primeira aproximación á autógnose, ao estado de trance. Procura estar en un sitio relaxado, procura que ninguén te moleste, e ir con un ánimo de querer entrar en ese estado de trance. O mellor non o consigues o primeiro día, nin o segundo, pero a intención é importantísima, porque ti tes que ser o dono señor da túa mente. O sea, chegar a ese estado o pode chegar calquera. Quero que disfrutes moitísimo deste exercicio. Vai che dar moitísima paz, moitísima tranquilidade e moitísima sensación de control de ti mesmo. O primeiro que vas a facer é respirar lentamente, como che comentei anteriormente, unhas como 3 ou 4 respiracións, e empezar a evocar o ancla, que falamos tamén no segundo vídeo, no que vas a intentar sentir as mans o máis quentes posibles e o máis pesadas posibles. Neste estado de relaxación, o que vas a intentar facer é recordar imaxes ou sensacións de cando eras moi feliz, ou estados na túa vida que estiveches disfrutando. Quero que estés moi relaxado, cada vez máis e máis relaxado, e que fagas 3 ou 4 respiracións profundas e naturales, como che enseñei. E seguidamente, o que vas a intentar facer é levantar unha desas mans, a man non dominante. Se eres zurdo, será a dereita, e se non, pois será a esquerda. Se non o consigues, é porque realmente estás entrando en un estado de trance. Esa é a señal que, de unha maneira, nos di que isto xa é posible. Pois nada, xa estamos no final, agora toca despertarse, desfrutar desa sensación maravillosa que che queda no corpo, de haber conseguido entrar nese estado. Felicítate, podes seguir practicándolo durante 2 ou 3 días para que vexes que o tes ben aprendido.
E no próximo vídeo imos a facer un exercicio práctico e moi necesario no noso día a día.